Punto noveno, escrito de alegacións a exposición pública da conta xeral do exercicio 2016. Porto vos, socialista, a palabra. Ben, eh, logo de que o día 21 de setembro de 2007 se informase eh, en comisión a conta xeral do Concello correspondente a anualidade de 2016, no prazo de exposición pública o Bloque Nacionalista Galego presentou un escrito de alegacións polo que o día 27 de novembro, é dicir, onte eh, convocou a Comisión de Contas para determinar as alegacións presentadas que, tal e como consta no informe da intervención municipal, estas deben de ser eh, desestimadas ou non tratar a materia o xeto de aprobación, é dicir, a, a conta xeral. Esta conta reflite debidamente ordenadas e sistematizadas as cifras representativas da aprobación, execución e liquidación do orzamento, do movimento, situación da tesourería, da xestión do patrimonio e da situación da débeda do Concello. As contas que hoxe se presentan a este pleno teñen os seguintes detalles. O balance que mostra os bens e os deritos a favor do Concello, que forman o seu ativo e as obrigas en que incorreu para conseguilo, que sería o seu pasivo. A diferencia entre ambas magnitudes é o patrimonio pertencente ao Concello. Dendo un punto de vista económico, o balance amos as fontes de financiamento e a inversión ou a aplicación dada este financiamento. Ben, o balance da situación do Concello de Betanzos a data do 31 de dezembro do ano 2016 ascende tanto no activo como no pasivo a 53.055.333,55 euros. O resultado do exercicio 2016 foi da forro, pois os ingresos e os beneficios contables son maiores que os gastos e as perdas. O forro do Concello no exercicio foi de 1.191.865,71 euros xa entrando a analizar o estado da liquidación do orzamento, en canto aos ingresos, as previsións definitivas no exercicio 2016 situáronse en 11 millóns 10.097,56 euros, mentre que os dereitos reconhecidos netos alcanzaron a cuantía de 8 millóns euros. Así pois, dedúcese un alto nivel de realización de ingresos, situándose esta porcentaxe no 77,58%, e se a comparamos coas previsións iniciais do orzamento, é dicir, os 9 millóns euros, o nivel de execución dos ingresos sitúase por riba do 94%. Neste punto, quero destacar que do total dos delitos recoñecidos netos recodouse un total de 8.535.150,20 euros, o que supón unha recadación moi próxima ao 100%, concretamente do 99,93%. Os pagamentos realizados ascenden 8.199.473,81 euros, o que supón que o 98,20 das obrigas reconhecidas no exercicio 2016 foron pagadas á data do 31 de decembro de 2016 e os gastos comprometidos ascenderon 8.883.986,61 euros. Ademais, o saldo da conta 413 á data do 31 de decembro ascendía a 17.994,79 euros. O resultado orzamentario foi positivo con un importe de 191.542,64 euros. Cos axustes provocados por os gastos de financiamento afectado e as obrigas que foron financiadas con remanente líquido de tesourería para gastos xerais, das un resultado orzamentario de axustado tamén positivo e que ascende a 814.229,34 euros. O remanente de tesourería total no exercicio 2016 sitúase en 1.278.210 euros e, despois de deducir a estimación dos delitos de difícil ou imposible recadación e o exceso de financiamento afetado, o remanente líquido de tesourería para gastos xerais continúa sendo positivo por importe de 668.341,25 euros que esta cifra sexa positivo supón un recurso para o concello e eh, así vimos que con parte deste remanente líquido de tesorería cancelouse a debe de asistente a 31 de a DVD asistente bancaria a, a día 37, 31 de decembro do do ano 2017. Quero destacar que para o exercicio pechouse, para o exercicio do que estamos a falar, o 2016, pechouse con superávit presupuestario de 766.297,50 euros. Ademais, o forro neto que resulta da liquidación do orzamento é positivo por importe de 1.000.000 27.140,11 euros. E, por outra banda, hai que destacar que se si se continúa coa diminución do nivel de endevedamento, situándose no ano 2016 no 5,80%, frente ao 8,25% do ano 2015, o 13% do 2014, o 21,49% do 2013. Por último, hai que des, de, desinalar que no exercicio 2016 cumprise objetivo de estabilidade orzamentaria, xa que a capacidade de financiamento ascende a 766.000 euros e cumprise coa regra de gasto por importe de 85.824 euros. Xa para rematar, vou facer referencia aos indicadores de contabilidade. A liquidez inmediata sitúa en 1,32, a solvencia a curto prazo é de 2,07, onde o vedamento por habitante foi de 100,79 euros, a execución do orzamento de gastos é do 76%, a execución do orzamento de ingresos do 78%, A realización de pagamentos é do 98%, a realización de ingresos é do 100%, o gasto por habitante é de 643,96 euros, o investimento por habitante é de 69,65 euros, o esforzo inversor é do 11%, o período medio de pago a credores comercial foi de 64 días, a autonomía orzamentaria foi do 85%, a autonomía fiscal do 47%, o superávit por habitante foi de 62,80 euros. Por todo iso, e unha vez cumprimentado o trámite legal de exposición ao público da demandita e conta xeral, previsto no artigo 212 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2 2004 do 5 de marzo, logo de informar en comisión as alegacións presentadas polo BNG e de acordo co informe emitido pola intervención municipal no que se pon de manifesto que as ditas alegacións deben de desestimarse, procede levar elevar o pleno co dictame da Comisión Especial de Contas a seguinte proposta de acordos. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas e aprobar a conta xeral do ano 2016, segundo remitir a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que a integra a fiscalización do Tribunal de contas tal e como se establece no artigo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora de facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo dos 2004 de 5 de marzo, e en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2.012 de 27 de abril, de estabilidade orzamentaria, charremato e sustentabilidade financiera e demais normativas concordante ao Ministerio de Fazendas e Administracións Públicas, e, terceiro e último, notificar este acordo as persoas interesadas e comunicar os servicios municipais afectados para o seu conhecemento e para os efectos oportunos do propio Concello e a documentación legalmente establecida. O portavoz deve estar no Señor alcalde, bueno, en base ao informe que se nos pasou eh, coas alegacións presentadas, eh, vamos a votar faro, favorablemente a desestimación destas como xa comunicamos ante na Comisión de Contas. Non vou bon a extenderme máis. O portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Ben, para além da, do contido concreto da alegación que presentamos, sobre a que logo me extenderei, estamos a debater a conta xeral do 2016 que amosa como se gastou ese orzamento de 2016 e que desde o Nacional Estado Galego resumimos nese adallo popular de máis do mesmo corregido e aumentado, enda que neste caso sexa apiorado, agravado e aumentado. Na no... conta xeral amosa como de verdade gasta os cartos de todas as vitanzeiras o goberno local, alén de todas as promesas e de toda a publicidade que lle dou o contido concreto do orzamento, tanto para aprobalo como para tentar facelo pasar como un orzamento cunhas políticas de esquerda. Non vou xa nos numerosos reparos da intervención por gastos en fondos, por contratos fraccionados para evitar o concurso público, por contratos a dedo e demais, porque todos os anos é exactamente o mesmo, todos os anos din que van corrixir todas estas irregularidades e nunca o fan, non? entón xa é tontería. E indo miúdo xa dos datos da conta xeral, temos máis unha vez, a imaxe exacta, fidedigna e cuantificada das prioridades do goberno local. Entón, acontecerá la moxa que, mentre só executaron o 33% do previsto para investimentos, teñen 1.600.000 euros en gastar no capítulo 6 de investimentos e, mentre, eh, tiñan dos 50.000 euros que figuraban nas contas, que figuraban no orzamento para as axudas de, de emergencia social, perdón, temos que gastaron apenas só 8.000 euros e que das bolsas para estudo nas súas diversas modalidades, as bolsas de estudos, que dicían que tiñan 40.000 euros, pois apenas da Zasete foron executados. E, e con isto presumen de políticas sociais. Gastan eh, máis da conta, todo o habido e máis que o ver, outra vez, en publicidade e en propaganda, eh, pois gastaron dos 15.700 euros que había no orzamento non existeron nin para empezar e levaron o gasto real alén dos 31.000 euros, máis do dobre. En protocolo, tiñan 13.800 euros no orzamento, que a noxa nos parecía unha cantidade escandalosa, e o dispararon até máis de 43.000 euros. Ou en festas, as festas tiñan 200.000 euros e gastaron por riba dos 245.000 euros en 15 días de festas de agosto, os que hai que sumar, 98.000 na Feira Franca Medieval, cando tiñan orzamentados 70, e eh, algo máis de 39.000 para as outras festas en Troido, Nadal, etc. Temos que en festas, en un mes escaso de festas, gastaron vostedes medio millón de euros, prácticamente. Esas son a foto fidedigna, estática e ilustrativa das prioridades do goberno local. Claro, dirán que isto, os pinchos, é unha camiseta, unha mochila e máis festas, pois é gasto social, e xa falaremos máis adiante do gasto social. Isto, desde o noso punto de vista, con estes números, a conta xeral dá unha imaxe clara de cales son as súas prioridades reais, alén do que xa digo, anunciaban, cando negociaban, vendían, e aprobaban o orzamento do ano de 2016. Basicamente, as mesmas que todos os anos anteriores, como vemos, eh, todos os anos, e sempre triplican ou quadriplican os gastos en festas, insisto, un protocolo, en propaganda, por certo, como vostedes criticaban o PP que facía. E logo queda sin gastar investimentos que é o, remanente, o grosso do remanente que teñen nesta conta. Pero hai máis, outro exemplo bastante gráfico e elocuente das prioridades reais e da xestión do seu goberno é pois, o programa de xestión e protección do patrimonio histórico, que unha cidade como Betanzos debería ser pois, a xoia da coroa de calquera orzamento e de calquera política de investimento medianamente cabal. Ben, no orzamento prevían 152.997 euros e o gasto real foi de 13.275 euros. Obviamente, se gastamos 43.000 euros en protocolo e 13.000 en patrimonio, supoño que logo ninguén se escandalizará de termos a caer o casco histórico, porque desas prioridades de gasto, estas realidades e esta situación do noso patrimonio. Non? E o gasto total que pagamos as distintas empresas privadas que traballan no Concello é xa de 1.137.000 euros nun orzamento de 8 millóns e pico o sea, unha porcentaxe nada menor e nada desdeñable. E isto eh, pois claro, temos que ter presente para isto que os datos que nos dá o señor alcalde na memoria que acompaña a conta, pois non son exactos, que hai que sumar a esa relación de empresas eh, con servizos privatizados que nos dá, hai que sumarlle tamén o cemiterio, a limpeza das rúas, a limpeza dos edificios municipais, o mantemento dos xardins, pois a, o alugueiro para o hotel do complexo San Roque, o comedor da escola infantil, o transporte adaptado, etc. etc. Efectivamente, así si nos vamos a ese millón 137.000, E algúns destes contratos de privatización de servizos, por certo, protagonistas recorrentes dos eh, numerosos reparos da intervención municipal por diversas irregularidades a maiores nas que xa insisto non vou entrar porque total é tontería todos os anos din que van a rectificar e a corregir todo este tipo de irregularidades na contratación pública e nunca fan, entón xa non vou perder saliva en esa cuestión dispensen o grafismo da expresión e, todo isto e remato, señor alcalde, como se pode ver é máis do mesmo de todos os estes anos eh, e no Venega creemos que dista moito de ser unha política realmente de esquerdas, unha política eh, transformadora, non? E dista, por suposto, no noso entender de ser a política de gastos e a política, as prioridades políticas, perdón, que unha cidade como Betanzos precisa. E, en consecuencia, pois, obviamente, non imos avalar esta forma de facer as cousas, non porque pois, busquen maneiras de non dar conta de santidade na que puxemos o 70% do capital fundacional, senón por todo isto que veño a referir, no final iso pois non pase de ser unha anécdota. Nos agardamos que isto eh, sexa dunha vez un toque de atención para construir unha alternativa a estas políticas, porque creemos que vetando sinceramente precisa máis gasto en xestión e patrimonio histórico e menos gasto en propaganda, en publicidade e en festas. Máis nada. non lembrar que unha conta xeral mostra o nivel de execución do orzamento. Como ver, reflexan os informes técnicos da eh, conta xeral, podemos comprobar que segue vendo máis do mesmo e que as intervencións dos partidos de oposición van ser casi as mesmas que cando se trouxe a plena a conta xeral 2014-2015. A principal cousa que non gustan a ver tantos novos nesta conta xeral eh, bueno, do pasado no ano son que un cargar unha vez máis, isto xa é un clásico, eh, na partida de gastos de protocolo un donativo cando este donativo ven sendo unha subvención encuberta que esquiva os procesos para dar os cartos de todos Estos procesos son os procesos de subvención a, ou tanto abertos ou como convenios nos caras hai que justificar os cartos mediante unha memoria e con facturas con problema do goberno que os donativos son un acto de liberdade polo que unha persoa dispón gratuitamente dunha cousa a favor doutra que o acepta sinto dicirlle que esa característica de liberdade de doación fai que se imposible a súa aplicación no ámbito da administración resumindo o que fixeron vostedes diron os cartos de todos e de todas como lles deu a gana e xustificación alguna tamén existen nesta conta xeral pagos de gratificacións a traballadoras de maneira constante e periódica que é xusto o contrario do que di norma xa que as gratificacións non poden ser fixas na súa contía nin periódicas no seu devengo isto non é de agora isto ven pasando dende fai anos e seguimos nas mesmas seguimos que unhas maneiras de facer, hai unhas maneiras de facer isto ben eh, pagar polos traballos extraordinarios ata o máximo de 80 horas. E se estas son maiores, deberán compensarse con tempo de lecer, pero iso non o fan. Tamén temos o caso do persoal que cobra más horas extra das máximas permitidas. Tamén existe nesta Conta Xeral do ano 2006 o fraccionamento de contratos, outra vez, home, podemos, entender o do palco da música, porque houve un imprevisto tal, pero bueno, siga habendo un fraccionamento dos contratos para non superar os 12.000 euros de contrato menor, contrato que se poda xudicar directamente a calquera empresa con capacidade de dobrar. Esta conta será reflexa que no mesmo ano hai proveedores que superan os 12.000 euros de maneira fraccionada, evitando isto o goberno do Partido Socialista o concurso público. En metados novo concordamos que cando un traballo está realizado hai que pagalo, e cos proveedores que realizan un traballo o concello teñen que cobrar. Isto non quita a responsabilidade do concello que ten na contratación. Tamén contratan actuacións que non contan con proposta de gasto nin informe no que se sinale a... que son organizadas polo concello. Tamén moitas facturas teñen un defecto de forma xa que non teñen a do funcionario técnico de turno que xustifico o seu servicio foi prestado de maneira adecuada. Certo é que as facturas teñen a da alcaldía ou a concellería de turno, pero para a súa tramitación e pagamento as facturas deben ir conformadas por quem poida acreditar a recepción e prestación a que se refiren. Nesta conta xeral tamén volve facerse valer un recibí para proceder ao seu abono, cando a Administración Pública só recoñece as facturas según a lei de procedimento administrativo. Con respecto a esa indemnización, os partidos políticos fomos críticos e propuxemos que, que o que houbera se repartira de maneira proporcional e non se incrementara a partida, pero non tivemos respaldo do resto dos grupos na nosa proposta. Por se alguén me chama mentireiro ou non o cree, repasen o audio do pleno do 30 de xuño de 2015, no punto 4, no, no minuto 10, ali o meu compañeiro, eh, portavoz de Betanzos Novo propón esta medida tamén como fomos os únicos que votamos en contra. Eh, non quero rematar esta intervención sen cintar as partidas que máis chaman a atención e o seu nivel de, de execución. Eh, o que máis chama de todo eh, son as atencións protocolarias que eh, hai orzamentadas da 18.000 eh, gastamos casi máis de 43.000 despois tamén pasáronse moito nos gastos de publicidade e de festas e, e deixaron tamén, porque é moi importante tamén o que se deixa sin executar, deixaron sin executar partidas como plan de igualdade, plan de deportes, protección do medio ambiente, a actividade juvenil, emergencia social e bolsas de estudos. Por ahora nada máis. Moitas grazas Por todo o popular. Alcalde. Bien, yo creo que ya se ha debatido en este pleno y a lo largo de varios plenos en numerosas ocasiones sobre la gestión económica, sobre as cuentas e bueno, pues sobre, os presupuestos Eh, sobre los cuales hoy viene la cuenta general. Una cuenta general que, evidentemente, como dijeron todos los portavoces, se trata de un documento que, pues, eh, cuando, se lleva, cuando se lleva a cabo, cuando se finaliza, refleja cuál fue la gestión económica en base a los últimos orzamentos aprobados. Y en este, en este fiel reflejo sobre esta gestión económica en betanzos que nos eh, arroja eh, hoy la, la cuenta general, pues evidentemente eh, salen las verdades de. De, de muchos portavoces de los diferentes grupos que hemos ido trasladando a base y a lo largo de los diferentes Plenos. Vuelve eh, a reflejarse y a arrojarse las numerosas advertencias que se, que se hacían por parte de Intervención con respecto eh, a los posibles fraccionamientos de contratos. Esto es algo continuo que sigue sin corregirse y que eh, algún portavoz aquí hizo, hizo mención, con aparte numerosas advertencias en los informes que eh, trasladaba a la propia intervención al resto de los grupos. Sigue habiendo pues, exceso de gastos en partidas eh, en las cuales se supera con creces los límites establecidos y evidentemente son eh, acciones que siguen sin, sin corregir y siguen apreciando pues, reparos similares pues, a otros años pasados y en los cuales ustedes eh, se comportaban de unha manera exhaustiva con outros grupos municipales, incluso con el Partido Popular, e, sin embargo, hoy en día, e como arroja esta cuenta general, ustedes cometen eh, tamén eses errores que ustedes hablaban en pasados anos. Existe tamén, e arroja a, Roja, a la cuenta general, esas subvenciones que quedan entredicho e que venían, además, tamén reparadas por a intervención, e se hace mención aquí algo Sobre la asignación a grupos políticos, pues déjeme decirles una cosa. Eh, lo comentaba ahora el portavoz de Betanzos Novo. No es solo eh, lo que proponían de cuál debe ser la cantidad a indemnizar a los grupos políticos. Es que también, lo que pasa, a lo mejor no lo quieren ver, algunos portavoces, pero también aquí intervención, eh, puso reparo en más de una ocasión a cómo se estaban asignando eh, las asignaciones a los grupos políticos. ¿Y a qué me refiero? A cuáles son los procedimientos y cuáles deben ser las obligaciones para poder asignar esas cantidades aprobadas a los grupos políticos de esta corporación. Algo que, si no recuerdan mal, cuando sí. se trajo por primera vez la aprobación inicial, de la cual hoy aprobamos definitivamente, sobre el reglamento orgánico municipal, este portavoz les había dicho que revisaran bien ese reglamento porque puede haber cuestiones. Con respecto a los grupos municipales y en lo que se refiere a las asignaciones económicas que se le dan. Simplemente, lo único que hay que hacer es echar vista atrás, leer los informes de intervención, donde decían cómo se tenían que asignar estas, estas cantidades. Esta es otra de las verdades que arroja evidentemente esta esta cuenta general no hace falta entrar en cifras eh, exactas yo creo que ya todos más o menos por las las fueron mencionando las fuimos conociendo a lo largo de este de este de este año económico y evidentemente eh, la cuenta general arroja lo que arroja arroja las verdades sobre su gestión económica arroja los excesos en su gestión económica arroja que continúa y se continúa con esos fraccionamientos de contratos de los cuales advierte repito eh, en intervención se hablaba incluso también eh, de contratos del exceso de contratos menores eh, adjudicados sobre todo en materia de limpieza y mantenimiento y, y como así lo reflejaban eh, los diferentes in, informes de intervención con lo cual estamos ante una cuenta general que evidentemente hay que dar traslado y hay que, da, trasla, eh, que dar traslado al tribunal de cuentas como corresponde aunque vayamos de nuevo fuera de plazo pero bueno eh, hay que evidentemente trasladarlo pero reitero que nos arroja la verdad económica de la gestión sobre los orzamentos que manejaron, que manejaron ustedes durante este ejercicio. De momento nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Ben, eh, falaba o bloque nacionalista galego do capítulo 6 sin gastar. Isto prestase moito a demagoxia cando a maior parte do capítulo 6 son planes, eran planes provinciais e os procesos de contratación contratase no ejercicio correspondente, pero as obras non se desenvolven ou non se executan hasta o ano seguinte. Por lo tanto, todas esas contías, a maior parte delas, as que tiñan que ver con planes provinciais, quedaron contratadas, eh, erretidas e executadas en anualidades. Estamos ahora, acabamos de executar, eh, por poñer un exemplo, o PAI complementario do ano 2015, eh, a adecuación dos parques infantis do pasatempo Mandeo e Pintor Seijo Rubio. Agora vamos a traer a aprobación plenaria o post-2018, estamos contratando ainda o 2017, ainda quedarían os complementarios. Fala o Bloque Nacionalista Galega de Políticas de, de Esquerdas, pois, vamos a ver, destinar 30.000 euros para o servicio de transporte adaptado, non sei se si é de Esquerdas ou non, e destinar 22.000 euros a concesión de 136 axudas para adquisición de material escolar, é dicir, o total de solicitudes que cumplían os requisitos eh, se adxudicaron, se comprometeron nesa partida de 40.000 euros 39.900 euros, se pode comprobar na conta xeral, Eh, non sei se si é de esquerda ou non sacaron a convocatoria de 10.000 euros para bolsas de estudos universitarios destinar 38.000 euros para bonificacións do servicio de madrugadores do comedor Vales Villamarín ampliando desde o ano 2010 que estaban en 2.794 euros aos 38.000 euros, repito Destinar 390.000 euros para o servicio de axuda no fogar, destinar 13.600 euros para o programa xantar na casa, 17.100 euros para o comedor da escola infantil municipal, é dicir, destinar 713.690 euros dos recursos do Concello a Políticas de Servicios Sociais, incrementando en 100.000 euros con respecto a conta xeraldo 2015 que se situaba en 620.000 euros, destinar 624.000 euros a políticas de educación, destinar 792.000 euros a políticas de seguridade, orde público e protección civil, destinar 245.400 euros en materia de medio ambiente ou 256.000 euros en fomento de emprego. É dicir, nestes cinco apartados destináronse o 32% dos delitos recoñecidos eh, do orzamento. Non sei se iso de esquerdas de centro, de dereitas de arriba ou de baixo. Falou de axudas de emerxencia, sí, efectivamente, non se executaron os 50.000 euros, pero quero decir que se executaron o 100% das solicitudes eh, demandadas no Concello, tanto en axudas de emerxencia como un, bol, como un banco de alimentos, como os que se evitaron eh, desahucios. Estamos en desahucio cero no, no noso Concello. Fala de, novamente das festas patronais na conta no epígrafe das festas, efectivamente, 245.000 euros hai cargados, pero 200.000 euros se corresponden con facturas das festas patronais e 45.000 euros, os 45.000 euros restantes correspondese con Nadal, co Antroido e cos caneros en familia. A feira medieval, tal como se informou na Na Comisión de Festas do ano 2016 se destinaron 65.000 euros. O resto, os 30.000 euros restantes que figuran esa partida, son eh, restos os, os outros eventos de carácter turístico que se executaron durante o ano. Falta que a protección do patrimonio foi nula. Non sei, o palco da música, como o Diel, apareceu aí, con unicornios blancos, cando os cita que pasean polo pasatempo, a restauración do lavadoiro, os edificios municipais, etc., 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 Sí, eh, fala de outra vez recurrente os gastos de protocolo. Sí, 42.000 euros, sí. O, o 0,50% do orzamento, sí. Que, que son os gastos de protocolo. Vou enumerar algúns, porque eh, de publicidade e propaganda tamén, que foron 31.360 euros, é dicir, o 0,38% do total dos gastos. Podemos suprimir a, a publicidade. O sea, aquí se vai, vai, acaba de presentar unha moción que vai que fala de que se faga unha campaña de comercio de cercanías, de comercio local, eh, esos son gastos de publicidade. Non sei si a donde os vamos a imputar. A impresión da cartelería do programa do carnaval, gasto de publicidade. A axenda cultural dos 12 meses do ano, gastos en publicidade. A promoción de actividades da Consellería de Comercio ao longo do ano, gastos de publicidade. O desplegable do concurso balconadas, gastos de publicidade, etc, etc, etc. Que me diga en gastos de protocolo, Si suprimimos os regalos para a participación dos escolares na campaña de Navidad, os carteles da campaña de Navidad, si suprimimos o grabado para a visita da banda municipal ao Concello de Utrera, si suprimimos os gastos de protocolo da semana da fala, etc., etc., etc. E sobre os reparos, si, sí, é algo que é moi fácil de demonizar cando un grupo está na oposición cargar contra os reparos de intervención, pero esos mismos grupos, cando están no goberno, tamén os fan. Mira, Pontevedra, non sei quen goberna en Pontevedra, 205 reparos de intervención. Na Coruña, un titular de da voz de Galicia de fai unhos días, en interventor suspendió o pago de 537 facturas irregular, irregulares en dos anos. 352 facturas irregulares, irregulares en el año 2016. El ayuntamiento tardou máis de 41 días en pagar a sus proveedores. Sí, é eh, eh, simplemente eh, o tema dos reparos. Eh, que se falou aquí dun donativo sí, un, do, un, donativo de 200 euros un solo, non multitude de subvencións encobertas, non, un donativo de 200 euros con motivo da Semana Santa nos actos que participa o Concello como patrón e a outra eh, subvención encoberta foi o pago dunha actuación que presentou fatura a esta entidade de unha obra de teatro que é historia ao longo do camiño inglés que se desenvolveu por varios concellos da provincia. E por citar outros reparos, suspendíamos o servicio de comedor na gardería ou non votábamos o globo ou non se lle daba o anticipo de, de salario a unha traballadora porque resulta que é traballadora labor... Eh, e... sí. Portavoz de Betazos, entón. Non, non vou engadir nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, alcalde. A ver, cando alguén trae os deberes tarde máis de, estar de mal arrastro con meses de retraso, o mínimo é un pouso de autocrítica na súa intervención e non zorregar e responder co retrovisor e co el buscador de Google, non? Digo, porque vostedes traen a conta xeral meses tarde porque son incapaces de facer o que teñen que facer. Entón, ese é o punto de partida, igual que son incapaces de traer a liquidación en prazo ao pleno de marzo, igual que son incapaces, xa falaremos tamén deso, de traer orzamento o, 3, o 15 de outubro, como manda esa mesma lei de facendas locais que vosté citou. Entón, cando un se fuma en pipa as súas obrigacións, supoño que o primeiro é vir cunha certa humildade e recoñecer os erros. Mas, obviamente, esta soberbia da que nos fai gala, eh, deixa clara cal é a, a cuestión. Entón, eu falo de investimentos e de que os deixan sen executar porque vostedes fardan de ter un remanente positivo de tesorería bestial e unha cousa ven da outra, de non facer os gastos que den o orzamento, sale o remanente do que vostedes segaban, ou sea, de gastar mal. De gastar mal o orzamento, sale eso que nos venden como unha brillante sistema económica, ter remanente, que logo meten modificativos e gastan o que lle espeta, e efectivamente, publicidade, propaganda e demanes animales de compañía. E vou a estender. A min honestamente, me dá igual a quen conviden vostedes aos pinchos que pagan coas partidas de protocolo chegados a esta altura e se invitan a caviar ou a tortilla. Se son para os rapaces da banda ou se son para cando traen algún alcalde de visita. Chegados a este punto, me resulta completamente indiferente. O que me parece execrable é que vostedes mintan no orzamento dicindo vamos gastar 13.000 e nos manguen tres veces máis esa contía. Porque están facendo as contas da leiteira cos orzamentos, dixen varias veces, para facelos pasar por outra cousa, para camelar a alguén a ver se ellos apoyan, E, en definitiva, sabendo vostedes antemán que xa teñen tomada a decisión de gastar do outro xeito. Outro tanto de publicidade e propaganda. Non somos anuncios do BOP, non somos anuncios das licitacións que fan concurso público, que son 12 o ano, o resto vai todo a dedo e fraccionado, son publicidade en xornais, son betanzos tan cerca e son todo este tipo de historias. O é que valen 33.000 euros os anuncios no Bob de todo un ano. Mentira, son outras cousas. Entón, claro, a demagogia é esa precisamente. E insisto, 43.000 euros en propaganda, 13.000 en xestión do patrimonio, que é o programa que ven aí nas contas, e falo cos seus datos, cos seus números. Se non los dan trampeados e meten en festas máis cousas, pois en eso xa, obviamente, o BNG non ten culpa porque nin formou a conta, nin gastou eses cartos. Foron vostes. Entón, claro, nos temos que ler a conta nos termos en que vostedes non las dan. Claro, Se si nos explicaran o que metían no orzamento en cada partida e non tivemos que desglosar cada documentación que ven e que di o que di, igual era outra cousa. Se si gastaran en cada partida o que din que vai en cada partida, igual era outra cousa. Pero como non é, e temos que interpretar as contas que vostedes nos dan, lemos os datos que vostedes nos dan. Se si non lle gustan, oiga, pinta outra cousa. Eh? Así de claro. Entón, vira tal hora, con que se o bloque fai en Pontevedra, esto outro, tal cual, eu creo que xa dixen máis veces, se gastar o tempo, que gasta, e mirar o que fai o bloque en Pontevedra un alpedrete, a millorar o concello que ten vostede entre más, para o cual todas as veciñas lle pagamos o salario, millor nos iba a todos, e igual podía vender algo máis nas eleccións, dito sea de paso. Ahora, se si quere comparar Betanzos con Pontevedra, empezamos por xestión do patrimonio, se si quere, e comparamos o modelo de cidade e os reconhecementos tamén a un modelo e a outro. E dunha cidade que dou volta a un proceso de declive e Betanzos que tan cerca estará, pero que nos siguen un pouco máis morto cada día e van vostes 30 anos, máis que Lore Saló. Digo, postos a comparar, eh? Pero bueno, estamos falando de Betanzos, eu son concello en Betanzos, honestamente, o que pase en Pontevedra agora mesmo me importa máis ben pouco. Estamos a falar da conta xeral e de como vostedes gastan as cousas. E o problema, o problema de fondo, que amosan as contas, que amosan as cifras que lle dei, outras moitas que non me dá tempo, e os gastos que fan desde aí, tropecentos anos, igual é que son vostedes incorrexíveis, que o mínimo, xa digo, cando un non fai os deberes e trae isto tarde, mal arrastro, é pois, unha mínima autocrítica e unha certa humildade, e que para rectificar as cousas, o primeiro é recoñecer os erros. Entón, nós entendemos que a única maneira de rectificar as cousas é identificar os erros. Vostedes, pois, en esa soberbia, din que o fan todo moi ben, non sei vamos ter que cambiar de interventora, porque di que non. De que? Quer dizer, vostede trae unha película que non sustentan nin as cifras que nos presentan, nin os informes dos técnicos municipais. E o que minte o bloque, vale, podemos con eso tamén, non se preocupe. Pero bueno, xa digo, supoño que terá claro que eh, nos non llemos aplaudir que sigan R que R cada vez máis e pior. E supoño que terá claro que para nos máis de 15 millóns das antigas pesetas en anuncios e pinchitos é algo absolutamente impresentável. Digo eu, entón, para eh, a maneira de chegar a acordos é recoñecer o que se fai mal e emendar. Senón, imos mal. E, obviamente, pois, con este panorama non, non vemos posibilidade porque vostedes porfían en repetir as mesmas cosas agravadas e empeoradas cada ano. Insisto, noso voto vai ser en contra porque non avalamos esta maneira de proceder, máis nada. Porto voto de Betanzos, non. Este orzamento demostra a capacidade que teñen vostedes de, de, facer, de facer e de chegar a acordos para facer un orzamento decente e digo un orzamento decente porque nos sí que votamos a favor deste orzamento, orzamento sin escondernos. Nos puxemos como proposto que vostedes aceptaron e listo, nos escondimos como como, como di outra xente. Nos traballamos para xente non traballamos para o noso beneficio político, o noso beneficio político é secundario. Eh, non si que queríamos que era un orzamento decente, creíamos que cada partida tiña que que ser, como tiña que ser, pero vostedes o convertiron na súa execución noutra cousa. Imos votar a favor non porque concordemos coa execución desta conta xeral, senón porque a conta xeral está ben feita e reflexa o seu modus operandi. Igual que a los anteriores. Nada más y muchas gracias. Bien, por una parte, y en relación a lo que acaba de, de manifestar ahora el, el portavoz de Bientos Novo, pues me alegra que se den que se den cuenta, eh, como ya le avisamos varios grupos aquí, que ustedes apoyaron unos presupuestos. Aquí se les dijo que tengan cuidado, luego van a hacer lo que quieren. Y evidentemente, esto pasa y hoy pues eh, lo confirma aquí y el Grupo Popular desde luego se alegra de que sean conscientes y den cuenta de que eh, ustedes aprobaron los presupuestos con ellos y al final, y como refleja la cuenta general en muchos aspectos, pues evidentemente el Gobierno Municipal hizo ni más ni menos lo que ellos quisieran eh, Señor Concejal de Hacienda y portavoz socialista yo creo que excusarse <coughs> excusarse en que otros ayuntamientos como el de Pontevedra que usted mencionó, eh, o como el de Coruña que también mencionó Hacen mal las cosas, no significa que usted tenga eh, permisibilidad para hacer aquí lo mismo o para que este gobierno haga aquí lo mismo. Si los otros lo hacen mal, tendrán que corregirlo. Pero aquí lo que estamos debatiendo, que es la situación y gestión económica del Concede Betanzos, de si ustedes tienen defectos en ciertos aspectos económicos, si ustedes tienen alguna carencia, si ustedes están fallando en ciertos procedimientos, evidentemente lo que tienen que hacer es corregirlo. Pero, desde luego, excusarse en que otros ayuntamientos también lo hacen, creo yo creo yo, ¿eh? que no es, no es el argumento para discutir contra otros portavoces. Si, evidentemente, el concejo de lo hace mal, que lo corrija. Pero, si el Consejo de Betanzos está, está llevando a cabo procedimientos pues que pueden considerarse como irregulares, evidentemente tiene que corregirlos. Mire, le hablábamos de los levantamientos. Y aparte que venían informados, y se pueden ver públicamente porque están informados por intervención, levantamiento de reparos que se tuvieron que llevar a cabo y que venían designados por intervención por sucesivos contratos menores a una empresa para el mantenimiento de los jardines. Empresas que realizan servicios en el contrato correspondiente para ese servicio específico y que se producían de forma continuada en el tiempo. Esto además lo advirtió en numerosas ocasiones intervención. Quiero decir, no es que fuera una vez o dos algo ocasional, es que... Se producía de forma continua en el tiempo y, como así se manifestaba y declaraba el Departamento de Intervención. Con lo cual, si eso está sucediendo de forma continua, pues perdona que le diga que tendrá que intentar corregirlo. Y si no lo quiere corregir, es que entonces eh, eh, la gestión económica y sus formas en este tipo de, de apartado, pues evidentemente eh, dejan mucho que desear y dejan ver cuál es realmente esa gestión que ustedes quieren llevar a cabo. Vuelven a ignorar un año más todas las advertencias y recomendaciones que el Departamento de Intervención y en las cuales se observaba que eran hechas por regulares de contrato, las vuelven a ignorar. Ustedes vuelven a ignorar por completo. Por eso le digo, o sea, usted no tiene disposición, usted no tiene disposición de corrección sobre estos defectos que se están produciendo en la, en la gestión económica. No la tienen, porque cuando la, cuando la contestación que le están dando, por ejemplo, al portavoz de, del BNK, del al señor Del Río, es, es que el Ayuntamiento de Pontevedra, es que el Ayuntamiento de Coruña hacen lo mismo, o hacen también numerosos levantamientos de reparo, o, hacen, o también son advertidos de manera eh, continua y con mucha frecuencia sobre ciertos defectos en la gestión económica, no puede basarlo en excusarlo ahí. Si aquí el resto de los grupos estamos diciendo, oiga, se está equivocando usted en esto, están gestionando mal estos apartados y de esta manera, hagan caso a los, a los informes y advertencias de los informes de los, de los técnicos correspondientes que existen en el Consejo. Pues háganlo y tengan esa humildad, como decía algún portavoz, y reconocen, pues que hemos fallado, tenemos que corregirlo. Nos sentaremos y intentaremos corregirlo. Pero no excusarse en que otros se me lo hacen. Por aquí lo que nos importa es lo que, nos, es, es lo que pasa en Betonzos y lo que pasa con el dinero de los contribuyentes y vecinos de Betonzos, que es lo que estamos tratando. Me da igual lo que pasa en Coruña y me da igual lo que pasa en Pontevedra. me importa, o creo que nos importa a todos, lo que pasa económicamente perdón en Betanzos. Y eso es lo que deben reconocer. Cuando hay un fallo, se corrige. Todos podemos fallar. Ahora bien, fallos continuos y no corrección, pues evidentemente deja ver mucho cuál es, eh, cuáles son sus intenciones y cuál es su forma de proceder en la gestión económica. Nada más y muchas gracias. Ben, debatido o asunto, é verdade que non me vou a deter en moitas... pero vamos, do, do, dos dous ou tres apuntes. Falan de retraso, evidentemente que, que, está, que está retrasado. Pero mire, eu podo ir dicir de que en intervención están facendo un esforzo, un esforzo tremendo día a día para lograr ter os temas ao día. Cada día as exigencias son máis, evidentemente que son máis, e saben que a restricción na contratación do personal están aí, están aí. E este Concello faltan varias persoas que saben ustedes que se jubilaron. Señor Tomé, pois pues evidentemente, se si usted está nun departamento e onde se necesitan cinco personas, hai tres, pois pues mire, a verdade é que nos, eh, nos sentimos orgullosos, como, como eu sei que tamén ustedes, dos funcionarios que ten este Concello, pero non podemos sobrecargarlos e chega un momento que tan chegan hasta donde chegan. Mire, señor de Río, con respecto aos pinchitos do protocolo, mire, eu creo que usted, vostedes ten que xa decir dunha de vez se si a protección civil, se si a banda municipal, se si a escola de folclore, se si as forzas a corpos de seguridade do Estado, cando hai festas, non se lles dan unhos ágapes porque non cobran absolutamente nada, e iso debe de saber os veciños e veciñas de Betanzos, vos pois digo abertamente, porque ademais eu estou esperando que xa isto ocurriu noutra ocasión, e estou esperando porque se fixe unha comisión donde a alcaldía dixo que non tiña comidas nin tiña quilómetros. Non tiña comidas nin tiña quilómetros, nin os concellais. Estou esperando os resultados porque o, o alcalde non estuvo nesa comisión. Nesa comisión non estuvo presente. Con respecto ao remanente, pois non é solamente o deixar sin gastar, tamén é o preocuparse de, de, de recaudar de recaudar o das feiras, de recaudar as terrazas, de recaudar pois, pois todo eso, ese, ámbito, ese ámbito que ten que recaudar o Concello. E, bueno, isto de que hacen lo que quieren, hombre, a verdade é que dicir eso, porque pois realmente se dé unha subvención ás, ás Madres Agustinas de 200 euros, que é unha tradición aquí en Betanzos, por ser a copatrona de, Betanzos o copatrono de esa instalación, a verdade é que, bueno, é un pouco forte, pero bueno, é a súa opinión e desde logo respetable. Ben, señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto 9, escrito a delegación a exposición pública da conta xeral do 2016. Votos a favor? En contra? Abstencións? Se aproba cos votos a favor de Betanzos Novo, Grupo Socialista, Betanzos en Común, o voto en contra do Grupo Nacionalista, e non sei se estou perdido, creo que sí. Sí, e sí. a... abstención. Abstención. E abstención do Grupo Popular. Sí, sí, sí. sí. Ben, eh... a ver, eu que digo é que se van fundir 43.000 euros en protocolo, non nos mintan no orzamento ponendo 13.000. E supoño que iso non é difícil de entender despois eu das monxas e tal da Semana Santa non falei, entendo que non vai comigo aínda que me bota bronca a min, Mas eu insisto, non é que é como, se si van gastar 43.000, poñan 43 no orzamento e non poñan 13. Porque logo pasan estas cousas. É o que lle reprochamos desde o BNG. segundo, tamén por alusións, porque e por alusións. Si, sí, si, sí, si, sí. por alusións. Nada, aclarar que se nos dixo que sí, ten, tenemos ten os datos, minuto, si ten os datos da conta xeral que son datos trampeados, e aclarar que conta xerada conforma a intervención e que obviamente non fai ningún tipo de trampeo. E despois tamén por alusións que me disculpei en concellos eh, distintos abetanzos de que, como facían eles malas cousas, non as facemos, non. É o que dixen que os grupos que están na oposición cando gobernan teñen que tomar decisións de goberno e esas decisións de goberno le van acarreadas reparos de intervención, pero os es que os veciños hai que atendelos. Simplemente non era ningún tipo de, de excusa nin desviar hacia outros concellos a pelota. Ben, está claro. Sí. por explicación, todo popular. De, explicación sí, de voto voto sí. en, este, en, sí, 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 en esta sí, ocasión sí. no es por alusiones. Simplemente sí. es eh, bueno, explicar que la abstención eh, que lleva a cabo el Grupo Popular en este punto es simplemente por no entorpecer, evidentemente, la tramitación de un documento que bueno pues que es de obligado cumplimiento informar al Ministerio sobre los datos que se arroja a la Cuenta General en base a la ejecución de los presupuestos actuales. Punto siguiente.